põe a grade bem no cimo das... Arrinca a terceira feira ao ritmo da segunda. Hai que recibir a esta xente con un bon almorzo. Ahora hai que comer uns sándwiches, hai que estar aquí tranquilos. Ese é ético. Que non parades. Se nos vai poñer pinchos así para desayunar toda a semana, moito aquí non vamos traballar, eu te digo. Bueno, veña, ide comendo que o traballo, polo que vexo, a maquinaria, o material, non chegou nada aquí. Está todo esperando por ti, Ale. Tampouco se lava a casa aquí, que se fai? Non veño eu e non se traballa. Que razón ten? Non levemos as copas, Non sería a primeira vez tampouco. pois non a ser a segunda. Falto eu aquí, parece que non fixeron nada. Habrá que esperar a que chegue a maquinaria. Nosotros eu xa fixen antes o teu traballo, que eu estuve axudando a Carlos todo o día. Este veu hoxe, e falta maquinaria, e non hai nada feito. Eu só dixo, ti come, reláxate. Pero está de tranquilo, está hai tempo, comede. Estes están moi relaxados, pero a min non me van a levar o sota. Bueno, rapaces, que? Que facemos? Eu buscando un parafuso. Aquí estamos arrancando o día. A carpa... A carpa está esperando por ti tamén. Apoyeime aí na carpa e casi caigo. Non amarraron o chan, Sí, non estaban deixámola. as piquetas. Estive buscando litos por elas. Eu non as encontrei antes. E as lonas tampouco as encontraches, Non, non? que tampouco guardamos aquí nada onte, era Claro, esa mesa. Non fai falta pechala, que polo que fai. A ver, eu digo polo menos as piquetas por se ven un aire que non a levanten No, teira. eso é verdad. Tes razón, tes razón. Pero non fai vento, non vais a ir voando, non te preocupes. Vou buscalas, veña. Veña. Pois eu non o encontro. Nada máis chegar xa se pon a dicir que a carpa está mal montada, que non lle puñamos as piquetas, as lonas. Mirade, rapaz, este é Pedro Valexo. Buenos días. Que tal, Pedro? Bueno, traballadas aí, non parades, Daquela vez traballar? Bueno, a ver, se esa rade A se ver. nin eu traballo non poño un peso por ele, Eu casi prefiro que o faguedes vos e non eu. Ai, non, Pedro de traballar como que pasa olímpicamente. Pois nós a ver se nos ven a maquinaria e se nos poñemos aí a lavar e a pintar a casa. Se queres botar unha manxa, sabes? Si, os fai falta tramar do andamio, ten. Veu dar unha volta, que traballar creo que xa o deixou claro que non é o dele. Fixeron eles a escola, que está ali na Casa da Banera, de feito na... É a casa da maneira. Casa Coño, da ¿no? Banera, Ah, sí, vale, vale. chamase así, Casa da Banera, a escola está ao lado. Pili, enredanos moito, pero a verdade é que non, tampouco nos resistimos moito. O pueblo en gratitud, pois, lles ten ali pois unha foto explicando todos os que participaron Sí, nese proxecto de facer esa escola. Está o teu avó. Está o meu avó. A única que de momento está tendo a mente fría é Laira. Probablemente a manea fresca que se deu no lugar do Pazo axudou tamén a que a decoradora puidera manter distancia coa paz promovida por Pilar. A chegada da ferramenta pesada debería ofrecer a carga de enerxía que precisan os traballadores. Chegou a maquinaria. Vamos descargar e poñarnos a funcionar logo. Bailar até cair para o lado, esquece o jantar. Nesta obra habrá que fazer máis caso a Pili que a Rosa, ou? Pois xa nos dixo que non traballáramos moito, que Rosa é moi brava, entón nós as ordes de Pili, que para algo é a súa casa. O ritmo da propietaria non parece ser o apropiado para rematar de afrontar unha reforma. Por sorte, o pinche de carpintaría, non intoxicado aínda polo calmado aire de Guitiriz, mantivo os folgos intactos nas primeiras horas do día. Nesta obra parece que eles ten ganas de estar en carpintería, así que non creo que marche. Alex, venme axudar aquí a enganchar o cazo, que temos que cambiar aquí o pilón. Como carpinteiro non sabemos, pero como adiviño, Carlas non ten prezo. A ver aí como vai. Se cadra aí vai ser moito. Dalle un pouquiño máis taco. Aí, por aí. Esteticamente o pilón ali non quedaba ben. A idea é poñer a celosía e a zona de lecer ali e o pilón non pinta nada. Tamén digo que cando vin colgado da pá non tiña moi claro que fora a quedar inteiro, Inda me va a romper o pilón este que é o único que teño. Cuidado a ver se non, Ai. a ver se non escorre dali de riba. De momento vai ben. E cambiaron de sitio, andan co pilón colgado por aí. Baixa. Modo. Laira di que é mellor para baixo, pero eu creo que quedaba mellor para arriba. A que vai quedar moi alto daí, pero... A ver, alto non, está baixo. Cando a nivel... A ver, Cando se poña a nivel, está ben, Está ben así? eu creo que sí. Ale, pilón listo, outra cousa. Se ti le quere para baixo, nin dame igual, xa é o mesmo. Esta pía é moi grande, eu non podía, eu nin de coña. Entón,
Coa pá tamén trouxo Adrián a pía hasta a fronte da casa. A pá, prolongación do corpo xefe da obra, ofreceu certos chispazos de concentración e esforzo no equipo de Galicia Bonita. Os albaneis, apoiados por Daira por unha banda, e os carpinteiros pola outra, semellaron a aumentar o seu nivel de compromiso coa reforma de Lagosteiro. Litos que vai xa lavando as fachadas, eu vou coller a pá e a ver se lle chance aí diante da casa un pouco. Adrián era visto. Claro, mentre eu limpo, ele non ten nin a máquina de pintar, nin a pintura, nin ten nada, pois nada. A xogar así un pouco a pala e levantar terra, polvo e... Comito. E despois ainda a dicir, no, se eu tamén estuve traballando, o que pensas? Que estar na pala non cansa. Home, Litos, polo menos está a facer algo. É verdade que non sei por que se colleu por costume que teño que limpar eu sempre as casas. Eu creo que aquí todo o mundo sabe usar unha limpiadora e todo o mundo sabe usar. Nas reformas os hábitos acaban por se converter en obrigas, como a tradición de que a decoradora pinte as táboas mentres non lle chegan as plantas para facer o seu chollo, ou de que se desfaga de todo e que non lle entre polo ollo.